Dende a Marea de Noia sinalan que a falla de xestión do actual executivo está a provocar que o Concello leve máis dun ano sen pagar facturas por un importe que rondan os 350.000 euros. Trátase, segundo eles, de débedas nas que a maior parte son emitidas por pequenas e medianas empresas da vila. Dende a Marea aseguran ademais que o modelo de adxudicación directa da obra menor leva a que a maioría das empresas da zona non poidan nin tan sequera presentar propostas de orzamento para a realización de obras ou servizos, polo que quedan excluídas das distintas contratacións de menos importe. Segundo eles, a maior parte son obras de mantemento e reparación de estradas, creación de memorias e estudos ou organización de eventos, onde o goberno noiés adxudica obras directamente. Dende a formación nacionalista sinalaron que xa mantiveron distintas xuntanzas con estas empresas que levan máis dun ano sen cobrar, poñéndoas en situacións económicas complicadas o ter que asumir as súas obrigas con menos ingresos dos agardados. Por esta razón instan o equipo de goberno a que priorice o pago destas débedas contraídas en vez de levar a cabo outros investimentos, permitindo tamén que todas as empresas que o desexen poidan ofertar en calquera obra, mediante a publicidade das distintas contratacións que se leven a cabo.